O Colesio Plurilingüe de Palmeira contará cunha rehabilitación enerxética. A Consellería de Educación publicou a súa asudicación por un importe de 576.000 euros e a previsión a executar as obras durante o verán e que estén listas para o inicio do curso escolar. O delegado territorial da Coruña, Ovidio Rodeiro, mantivo esta mañá un encontro por videoconferencia co alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz Rivas, e con representantes do equipo directivo e da AMPA do Colexo Plurilingüe de Palmeira para informarles que a Consellería de Educación acaba de publicar a adxudicación da rehabilitación energética do CEIP de Palmeira por un importe de 576.000 euros. Segundo as previsións que manexa a Consellería, as obras realizaránse no verán e estarán listas para o inicio do curso escolar. Os traballadores teñen un prazo de execución de dous meses e medio. A actuación centrarase en mellorar a eficiencia enerxética do centro mediante aplicación de illamento exterior continuo tipo SATE de poliestireno expandido EPS e a sustitución das actuais fiestras por unhas novas de carpintería de aluminio con rotura de ponte térmica e vidro dobre baixo emisivo e a instalación de luminarias de alta eficiencia enerxética. Substituiránse tamén as actuais persianas coas súas caixas e mecanismos de accionamento, por unhas novas de lamas de aluminio inxectadas con espuma de poliuretano para mellorar o seu illamento térmico. Todas estas medidas combinadas supoñen un aforro enerxético anual do 40% en consumo de enerxía primaria e do 41% en emisións de CO2.